Cada mañá decenas de estudiantes xóganse o físico para chegar ao seu instituto. O acceso ao IES ou Barral é un auténtico risco, e mentres a comunidade educativa leva tempo reclamando solucións, o abandono institucional é total. O instituto está situado xusto ao carón da Nacional 120, unha estrada con moitísimo tráfico. E cal é a realidade diaria dos usuarios do centro? Ter que camiñar longas distancias polo arcén, cruzar esta perigosa estrada, esquivar coches tanto parados como facendo cambios de sentido, tamén autobuses, un completo caos. Estamos a falar dun risco real para a integridade física. De feito, xa houbo colisións e incluso atropelos debido ao desorde que se xera nas horas puntas de entrada e saída ao centro. Que máis ten que pasar para que se tomen medidas? A solución non require demasiado. O único que están solicitando é algo tan básico como que os estudantes poidan chegar con seguridade á súa escola. As propostas son claras: convertir en uso exclusivo do instituto o espazo que hai entre a estrada e o centro, crear unha beirarrúa digna e con espazo suficiente para que os peóns non teñan que compartir camiño cos vehículos, acondicionar unha senda alternativa viable e segura polos terreos que hai detrás do instituto. De verdade o goberno do PP prioriza unha educación pública en condicións? Sería o mesmo trato se estuvésemos falando dun centro privado ou concertado? Que hai detrás da súa inacción política?